O deporte galego fala galego. Bueno, cando era rapaz, evidentemente, vindo de Coristanco, pois todas as miñas actividades no deporte, no colexio, coa familia, o día a día en xeral, non só o deporte, era en galego. Pois moi fácil, porque cando marchei con 13 anos de Galicia, tuven que cambiar, a miña vida diaria aquí era toda en galego, e cando marchei, pois evidentemente tuve que cambiar todo, empezar a falar español, e ademais empezar a escola e ter que facer outro idioma como era o catalán, que era obligatorio ali, como aquí o galego, así que pois foi un cambio 100%. Falando desde a miña opinión personal, todas as opinións son respetables, pero non só deportistas, creo que unha lingua pode desaparecer, por falta de uso, non? Eu creo que como galegos, como xente que temos un idioma propio, debémoslo cuidar desa maneira, que non se olvide, non? Instaurando o seu uso, promocionando o seu uso, pero non só no ámbito de deportistas, senón no ámbito diario, é así como unha lingua vai permanecer e non vai desaparecer. Non o sei, nin planteei se ten algunha influencia ca afición, simplemente pensei que cando vin aquí estaba na casa, volvín a Coristanco, volvín a Galicia e apetecíame simplemente pois falar galego. Logo, desde os 13 anos, falando en rodas de prensa, entrevistas, todo, pois falando español, e apetecíame volver non sei, pode ser algo simbólico para min, volver a falar galego, porque volvía outra vez a casa.